Na Asociación Dan Lugo, en poucos días, contarán cun novo compañeiro na súa plantilla grazas ao contrato feito, o primeiro plan de emprego municipal financiado ao 100%. Tenemos unha vivienda, entonces llevaría la parte de vivienda de vida independiente, autonomía e vida independiente. A nova incorporación cubrirá durante todo o ano un posto necesario, difícil de afrontar polas arcas do propio colectivo social. E cada vez está máis dificultoso o tema de conseguir financiación para as contrataciones. Entón, já disponer, pues, a principio de ano, contar con unha persona, pues eso, a subvención para todo o ano, pues, é importantísimo. Os enxeñeiros que forman IMASGAL Técnica tamén se beneficiarán deste plan co que buscan xa un axudante para os seus servizos de formación en marketing digital. Tenemos una parte que es formación, un volumen muy importante, entonces todo el tema del marketing digital, el tema digital es muy importante para nosotros. Entonces necesitábamos una persona que nos echara una mano en este sentido. Son só algúns exemplos das 87 PEMES e asociacións sen ánimo de lucro que recibirán axudas para a contratación de desempregados do municipio. As empresas participantes recibirán o 70% dos costes salariais, mentres que o Concello financiará o 100% no caso dos entes sociais. Sabendo, sendo conscientes de que non temos as competencias en materia de emprego, pero sí a preocupación de darlle resposta ás necesidades dos nosos veciños, pois elaboramos este plan de emprego 100% municipal que hoxe pois ve a luz. A alcaldesa lucense visitou os beneficiarios que tiveron unha reunión informativa no Ceinodus, onde se lles deu conta dos pasos a seguir agora. As entidades teñen de prazo ata o 13 de xaneiro para a selección e presentación dos novos contratos. Si queremos tamén empregos de calidade e empregos que despois se manteñan no tempo, que será realmente o éxito do programa. Recibironse un total de 115 solicitudes. Para a selección dos beneficiarios tiveronse en conta criterios sociais, como amparar, entre outros, a contratación de colectivos desfavorecidos, como parados de larga duración, mulleres ou maiores de 50 anos de idade. Cando accedemos a este tipo de ayudas, non é con el hecho de estar un año, non. Si despois a empresa pode sostener, pois sempre... Sempre e cando estemos todos contentos, como se dice en estes casos. O contrato feito está dotado 1.150.000 euros.